Fabiola García recalcou a necesidade de que a futura Estratégia Nacional do Reto Demográfico conte co investimento suficiente. A Conselleira de Política Social expuso os avances de Galicia neste ámbito con medidas como as casas niño, a tarxeta benvida ou a gratuidade da escola infantil para segundos fillos e sucesivos. A conselleira de Política Social Fabiola García reiterou ao Goberno Central a necesidade de que dote a Estrategia Nacional do Reto Demográfico dos fondos suficientes para abordar esta cuestión, seguindo as alegacións que enviou a Xunta con este mesmo objetivo. Fixo na reunión que mantivo coas comunidades que integran a macroresión de rexións do sudoeste de Europa, formada por Galicia, Castela, León, Asturias, Cantabria e as Comisións do Norte e Centro de Portugal e que contou tamén coa presenza de representantes da OCDE e da Comisión Europea. Trasladou os avances acadados nos últimos anos en Galicia para facer fronte ao reto demográfico con medidas pioneiras como a posta en marcha das casas niño e casas do maior no rural que facilitan a conciliación das familias e o embellecemento activo na propia contorno. En esta reunión de alto nivel aproveitei a ocasión para trasladarlle dende Galicia ao resto de comunidades autónomas, a Comisión Europea e a OCDE todos os avances que estamos facendo na nosa comunidade de cara ao reto demográfico impulsando cada día máis casas niño e máis casas do maior no rural galego, recibindo a todos os nenos e nenas en Galicia con esa tarxeta de vida e tamén ponendo en marcha esa gratuidade para os segundos fillos e sucesivos convertíndonos en líderes a nivel nacional. Todas estas medidas baixo o paraugas normativo dunha lei de impulso demográfico que se está debatendo nestes momentos no Parlamento de Galicia. É necesario continuar loitando contra o reto demográfico, pero sempre contando cos fondos suficientes. A titular de Política Social enmarcou estas axudas baixo o paraguas normativo da Lei de Impulso Demográfico, que o Parlamento debate nestes momentos e que contempla medidas transversais e un orzamento de 800 millóns de euros ao ano para desenvolvelas.